Bueno, primeiro dar as gracias tanto a Marco como a presidenta. Bueno, a ver, esperei pois para ver se seguía sentíndome útil, se seguía tendo minutos dentro do terreo de xogo, si que dende o clube, dende o primeiro minuto fixeronme ver que ia ser moi partícipe no proxecto, pero bueno, quería ver se ainda podía pois aportar aos meus compañeiros no día a día, porque bueno, os futbolistas ao final xa pode ser un crack ou o que foras fai uns anos, que se non aportas dentro do terreo de xogo a veces o mellor é botarse pois un lado, e sobre todo pois bueno, na última parte da temporada tiven bastante participación, encontreime bastante ben no último mes e medio máis ou menos. Bueno, iso unido tamén á clasificación europea, inda que decidín un pouco antes de clasificarnos, sobre todo pois bueno, vendo o rumbo do equipo, traballo día a día dos meus compañeiros, facíame ver de que ainda podía aportar moito máis do que aportei mellor nalgún tramo de temporada, e pensar en outra temporada máis en Europa pois alegrabame moito, por suposto. Lo primero, ¿es irreversible que solo un año o hay un 1% de posibilidades de convencerte? No, ni yendo a la Champions, que nunca la jugué. La verdad que ya voy a cumplir 39 años en breve, y a veces pues dar un paso al lado sea lo mejor, tanto para el club como para mí personalmente.